Hola, bo día. Vamos a empezar a sesión extraordinaria do Pleno do día de hoxe, que ten como puntos de orden do día, primeiro, a aprobación se procede da modificación puntual de relación de posto de traballo do Concello de Abegondo 2024. Ainda que estamos preparando xa a Secretaría, mas asesorado externamente con xente para modificar a RPT, a actualizala con novas funcións por parte dos traballadores e máis novas retribucións, fíxose necesario que, como se aprobou o Plan Xeral de Ordenación Municipal, o arquitecto municipal, que estaba a 3/4 ao 75% do tempo, xa agora é funcionario, porque estaba como funcionario interino, e aprobou a oposición, entón ampliarlle o que é o seu contrato coa modificación. Hai que facer primeiro a modificación de RPT e logo despois ampliarlle o contrato, porque fai falta en tempo completo de que este o arquitecto. E iso é o que se somete a consideración e a aprobación, porque ao ser unha modificación da RPT é necesario ter o beneplácito do Pleno. Por que se empeza polo máis pequeno ou polo máis grande? O máis pequeno. Ten a palabra Blandino, o BNG. Bueno, antes de posicionarnos a respecto deste punto, teremos que facer unha serie de aclaracións. O BNG non lle parece de recibo que se fagan 3 plenos nun mismo mes, que lle van a supor á veciñanza un gasto de preto de 4.000 euros, solo cos plenos, 100 euros por concelleiro. O que non entendemos é cal era o problema para non levar estes puntos ao pleno ordinario do día 30. Se nos dis que é unha cuestión de plazos, o orzamento de 2024 debería estar aprobado o 1 de xaneiro de 2024. Temos prorrogados os orzamentos de 2023 e levamos 6 meses con eles prorrogados. Bueno, 6 meses que se cumprirán o 18 de xuño, se é que estes orzamentos van adiante non teñen alegacións. A un goberno en maioría, como é o PP, non debería ter problema para ter uns orzamentos planificados e para leválos adiante, sen ter que facer así un pleno extraordinario, nun mes que, ademais, hai un pleno que marca a lei que é o das eleccións, máis un pleno ordinario. Despois, a respecto do punto este, hai unha duda que nos xorde. A cantidade esa que aparece aí, que o 25% que se lle suma ao soldo que xa ten. O sea, que serían 1.128,13 brutos máis ao mes, non? Non, os 15... Isto é unha retribución complementaria, o complemento específico. Esa é a cantidad total do complemento específico. Total do soldo que recibe ou do 25% que vai a facer? É o 100% xa, é dicir, xa está actualizado o importe. Son 15.793,82 que habría que dividir en 14 pagas. Claro, que sale 1.128,13. Iso é o que cobra o arquitecto? Non, ese é o seu complemento específico. Logo hai un complemento de destino, que é o nivel 26, máis o salario base. Vale. Vale, pois nada, nós simplemente neste punto vámonos a abster. Antes de pasar a palabra, vou dicir, hombre, vamos a ver, o que me extraña é que vostede proteste porque haxa moitos plenos, é precisamente dos días en donde ten vostede para poder falar e para poder dicir o que estive oportuno, pero bueno, atenderemos o seu rogo e cando haxa secretario, en vez de haber tantos plenos, que haxa menos, os necesarios. Por proposta do bloque, que haxa menos, que haxa os necesarios plenos, e agrupar o máximo posible os asuntos para non gastar moitos cartos. Tampouco terxiverse as miñas palabras. Dixen, hai un pleno ordinario, non vexo motivo para non levar os orzamentos ao pleno ordinario. O que está dicindo non é o que eu dixen, Dixeches que había moitos plenos este mes. Bueno, pois ten razón, entón vámoslo reducir. En vez de haber tantos, que haxa menos. Simplemente estou dicindo ao secretario que é o que me propón as fechas dos plenos, a máis o tema das comisións, que o reduza o máximo posible para que non haxa tantos. Creo que o dixo vostede, de que había 3 este mes e se non se podía acercar estes dous asuntos ao pleno ordinario e se xa aforrábamos un pleno. Eu lle estou trasladando.
que por proposta súa, que non hace tantos plenos como este mes, que se acumulen os asuntos para reducir o número de plenos. Ten a palabra o representante do PSOE. Nada, con respecto a este punto, gustaríanos ter un pouco que se nos enviaran as funcións do cadro de persoal da RPT ou na medida que fose posible. Porque, bueno, o RPT vai en función de eso, da formación e das funcións, penso, se non estamos equivocados. Con respecto ao aumento da xornada, considerámoslo xustificado, é dicir, a miña pregunta é, a nosa pregunta é en cantas horas aumenta a xornada, é dicir, vai a estar aquí de luns a venres en horario de administración, porque sí que tiñamos queixas fai uns meses atrás de que ao non estar a xornada completa, pois había veces que nos días que asistía o arquitecto, pois que había que agardar varias semanas para poder ter cita con ele e consultar aspectos técnicos relativos co posto. Entonces, bueno, primeiro eso, si vai a estar a disponibilidade da veciñanza no horario administrativo habitual e nada, e que agardamos que co aumento da xornada pois que esta atención mellore ostensiblemente. Pois moitas gracias. Trasladarás, secretario, traslade que é do jefe de personal, que non é sendo eu, é vostede o que traslada as órdenes que efectivamente establece un horario e fundamentalmente que atenda a xente, que é o máis importante, que é o traballo de todos os días. Sei que agora con o novo plan xeral ten moito traballo, pero de calquera forma, porque hai moitas obligacións, hai moitos informes urbanísticos e moitas licencias, pero que distribuya o traballo, pero fundamentalmente que atenda a xente, que estableza un horario, e se por alguna razón non está, home, acaba de dicir o representante do PSOE que sei que tarda varias semanas, home, non. É dicir, que tampouco non é para tanto, é que é xusto o seu tempo, e se fai faltar máis tempo que tenha, que agora vai estar as horas necesarias, agora sí xa ten todo o horario completo. Sométese a consideración do pleno. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Seguinte asunto do punto de orden do día é a aprobación se procede do Orzamento Xeral do Concello de Abegondo para o exercicio 2024, atendendo un pouco ao comentario que había feito o señor representante do Bloque Nacionalista Galego. Pois, bueno, eu podíalle respostar, pero por si acaso non o sabía, eu digo por si acaso todavía non sabía, ainda que a proposta, a min gustame decir as cousas as de César que son de César e de Dios as que son de Dios. Eu sí firmo a proposta dos orzamentos e de calquera forma a interventora consúltame a min ou ao presidente evidentemente de como facelo no sentido de distribuir os fondos fundamentalmente en aquelas partidas que non son ordinarias, como son o persoal, o gasto ordinario que é o consumo de luz, ou teléfonos, todos estes gastos ordinarios que hai fundamentalmente no capítulo de inversión, se é que temos algún tipo de inversión e ao mesmo tempo un gasto extraordinario que poida ir fora do que é o ordinario. Pero realmente o que non fai o presupuesto é intervención, neste caso a interventora. Eu levo dicindo desde que eu temo o tempo pois que xa debía de estar feito o presuposto xa a finales do ano pasado e en principio deste ano. É certo que tamén hai variacións con respecto a elaboración do presuposto, porque eu incluso lle había proposto alguma cousa que non se pode facer porque xa entra en vigor o control que había antes da pandemia por parte do Estado con respecto ao equilibrio económico que ten que haber dentro dos presupostos. Hai concellos que están pedindo créditos agora para aumentar a inversión, evidentemente porque po ano que ven non lles van deixar, pero estes concellos pode ser que teñan un desequilibrio para o ano que ven e entren pola regla do gasto pois en un desequilibrio económico, cuestión que nós non quixemos e ao mesmo tempo a interventora quixo que asegurarse ben os números antes de elaborar o presuposto. Pero tamén é ben certo que o informe que efectivamente poida dar o propio alcalde con respecto a isto fundamentalmente é falar das partidas en xeral,
de decir a cantidad de dinero que poida haber fundamentalmente para inversións, que son neste caso aproximadamente un 25%, un 20%, sobre un millón... El capítulo es 1.600.000. ¿Esto de 1.700.000 qué es? Estos 2 millones es la valoración de las inversiones. Estos son nuestros recursos propios. Sí, con que se bueno, financia. Pero la valoración de las inversiones son 2 millones. 2.735.000. As inversións... Esa es la valoración. As inversións que se van facer, 2.700.000 e pico de mil, e logo despois un 25% para temas de carácter social e o máis salientable. Certo que creo que hai 3 ou 4 centros sociales que necesitan ou ben reparación ou ampliación ou nova construcción, que é o caso de Vilacova, de Bios, e quero recordar que é o de Cerneda, e despois algunha compra como pode ser os accesos para o novo centro de salud que vai empezar a construirse, según dicen, no mes de xuño, que xa foi adxudicado, e máis ao mesmo tempo estamos para sacar a compra de un bien para fracasado daqui da oferta que se fixo no seu momento para facer unha nova programación para a terceira edad, fracasado o que se fixo aquí en Abegondo, pois sacámoslo outra vez a concurso a que presenten ofertas por parte dos interesados para a construcción desa nova infraestructura. E logo despois destacar que efectivamente seguirase outro ano máis con un pabellón da Garda Civil que nos lo pediu neste caso a Dirección General da Guardia Civil de Madrid, porque non tiñan fondos para mañar as casas ou os pisos da Guardia Civil, e pedíronlo neste caso o delegado do Goberno, e atendemos os rogos o ano pasado, este ano vamos a continuar con esta labor, e pouco máis hai. Tiñamos pensado, non está incorporado aquí, interventora, pero é tema de hoxe. Por certo, Jairo, digo porque hoxe falei en Santiago co tema dese convenio para mañar o polideportivo, non volvín a saber máis nada se quería participar a Diputación, quedaxe de miralo. Digo porque eu xa vou firmar o convenio coa Xunta, precisamente onde tuve co Consello da Presidencia, para, se ven que a Diputación é unha cantidad, e se non temos que falar de outras cantidades. Era boa cousa que mo dixeras, porque estamos falando dunha inversión importante de pasa de 1 millón de euros na remodelación do polideportivo. Entonces, tan pronto como poida, eu ainda non teño cita para plantexarlle o proxecto, xa o levei o ano pasado, pero que foi do que fixemos o ano pasado, xa unha inversión de 50.000 euros para o tema, creo que foron dunhas, que foi, Alberto, unhas placas, ou que fora? Sí, fotovoltaicas. Pero quedaba para este ano, mas para o ano seguinte, o convenio que iba, creo que era 1.200.000 euros ou 300, non? Bueno, entonces, eu quero facer esa inversión co polideportivo para modernizalo, e máis ampliar o gimnasio e facer unhas pistas de pádel, e, por lo tanto, si é bo saber se quere participar a Diputación ou non. Eso si é conveniente sabelo. Eu probablemente solicite para a semana que ven xa a entrevista co conselleiro, a ver, era vos polo menos ter un adelanto, ou se estaba disposto a participar, que non está aquí, por certo. E pouco máis que falar do presupuesto. Evidentemente, a mí me gustaríame, e de feito espero que para o ano que ven, xa conocendo as pretensións do Goberno con respecto á regla do gasto, nós non vamos pedir créditos, non vamos a engañarnos a nós mesmos, porque pedir un crédito, como fixeron algúns concellos, eu creo que é arriscado porque, independientemente de que fiera falta ou non, dame a impresión de que van a incurrir non cumplir na regla do gasto, e creo que non é bo para a facenda local, verdad, secretario? E nós, de momento, non temos eses problemas e non nos queremos ter, non temos deuda, e iso é bo. Representante do BNG. Bueno, vamos a ver, temos varias cousas que dicir a este respecto. Primeiro, pretenden que veñamos aquí a votar uns orzamentos que presentan a documentación fora de prazo. A última que recibimos foi despois da comisión informativa, e porque nós a pedimos por escrito. Aquí o que se trata é o orzamento per se,
non as bases de execución nin a memoria da alcaldía. O resto da documentación acompaña ao orzamento, non a substitúe. Mais unha vez, a falta de democracia e de transparencia é palpável. A corporación é onde está a representación de toda a veciñanza, non na equipa de goberno. Se queremos fiscalizar como compre o traballo da equipa de goberno, hai que cumprir coa norma e presentar toda a documentación completa respetando os plazos. Recibimos o luns o orzamento desagregado por programas de gasto, mais falta. Non temos aínda, e pediuse por escrito, o orzamento de forma orgánica, desgregado por órganos de gasto, nin tampouco a clasificación económica, ordenada segundo o tipo de gasto. Con todo e con iso, hai algunhas cousas que nos compre comentar. No relativo ás subvencións que dá o Concello, achamos un gasto, segundo o que nós calculamos coa pouca información que temos, de 118.000 euros. Desos 118.000 euros, 87.000 euros vanse en subvencións nominativas, é dicir, aquelas que se dan a dedo. E quedan 31.000 euros para as subvencións en concorrencia. Isto, moi transparente e democrático, non parece. En todo o que ten a ver co deporte, gastamos alrededor de 600.000 euros, dos cales 255.000 van a mans dunha empresa privada, que non sabemos nin cal é, nin como é, nin nada. E en cultura, 170.000 tamén van a unha empresa privada. Outro dato curioso que nos parece escandaloso polo baixo investimento é que todo o programa de fomento do emprego recibe tan só 70.000 euros. Tamén nos extraña que non hai investimento en saneamento nin en facer chegar a auga municipal a todas as parroquias. Nun dos documentos de ingresos reflíctese a cantidade do POS para o saneamento do Sadiño, pero non se reflicte despois no gasto. A que se debe isto? Debería facerse un esforzo por aumentar este gasto. Xa por último, centrándonos só nos órganos de goberno, parécenos escandaloso un gasto de protocolo de 16.000 euros e despois un gasto de publicidade dos órganos de goberno de 23.200 euros. Agora xa sabemos o que lle costa a veciñanza de Abegondo ou agora a Abegondo. O Bloque vai votar en contra destes presupostos e anuncia alegacións contra eles. Antes de que conteste, primeiro, contesto eu como merece. Solo dos matices. En relación a la clasificación orgánica, es una clasificación que es potestativa, no es obligatoria. Sí, sí, sí. Hay por eso, son obligatorias. Efectivamente. Y en segundo lugar, en el desglose que se os pasó, en el gasto, la aplicación presupuestaria incluye la clasificación por programas y la clasificación económica. Sí que se os pasó la clasificación económica de gasto. Bueno, con respecto á documentación, evidentemente, eu non sei se a Secretaría máis a intervención a mandan tempo, pois se non manden en tempo, que se a quere ver, eu creo que tamén a pode ir ver aquí, que tampouco non pasa absolutamente nada. Mire usted, eu que me mencione falta de democracia vou a dicirlle unha cousa. Eu entendo que vostede non entende o que é democracia. Mira, a democracia non é impoñer a vontade de un a todos os demais. Iso non é democracia. Iso é o primer punto. En segundo lugar, as subvencións a dedo, que saiba vostede, que son os clubs de fútbol, pero, bueno, facereille saber de que son subvencións a dedo aos clubs de fútbol, ás asociacións culturales, a banda de música, e que, por opinión do BNG, son subvencións a dedo, para que sea tamén o que opina o BNG con respecto a isto. Dicir que en deportes e en cultura que hai unha empresa privada a dedo, mire vostede, eu entendo que vostede non o entenda ni no viva, entendo por unha música. Bueno, pois é unha empresa privada, resulta que é unha concesión de servicios que se fai públicamente e se pode presentar unha empresa que queira e que estime oportuno presentarse. Por lo tanto, deso de que non entenda, a mí me parece moi ben que non o entenda. Pero mire usted, estamos nunha democracia, volvo a repetir, e vostede non pode impoñer o seu imperio da lei que lle parece a vostede por enriba dos demais.
é unha 13ª parte desta corporación e, polo tanto, ten ese dereito, pero non a impoñer aos demais, que é o que temos que facer de momento. Aquí hai un goberno, o día que goberne vostede, pois xa os gastará, se estima que en deporte se gastan 600.000 euros e que son moitos cartos, iso é a súa estimación. E me parece moi ben que os queira invertir en outras cousas. Esa cousa súa, nada máis. Evidentemente, de momento, os ciudadanos a este goberno deronlle o respaldo pola actuación que tuvo e, polo tanto, vamos a aplicar o que nos pediron os ciudadanos. A vostede pedironlle que estuvera aí e, bueno, pues ten que entender que a democracia consiste nesto. Aquí, en España, en toda España, e creo que, bueno, menos en algúns países en donde se impón que son medio bananeros, que aí sí que non hai impónse as minorías. Pero aquí, de momento, quen se impón son as maiorías. E non moitas veces quen ganou as eleccións, senón quen, dentro do número que hai en cada corporación ou nos parlamentos, eligen a un presidente ou un presidente ou nun Estado. Por lo tanto, que entenda a democracia. E iso en base a uns votos que fan os ciudadanos. Se vostede o votaron nesa cuantía, ten que darse de conta que corresponde o que lle corresponde. Pode falar, pode propoñer, que son cousas que son interesantes, hasta o mellor ya podemos admitir. Ahora, de falta de democracia, non. Non lle permito. Eso sí que non lle permito. Porque aquí estamos nun Estado democrático, é nun ayuntamiento democrático, é un alcalde elegido democráticamente, é un membro da oposición tamén elegido democráticamente. Díceme que o fomento do emprego, que temos poucos cartos. Mire vostede, non é unha competencia do Concello o fomento do emprego, por se acaso vostede xa había creído que o era. Eu supoño que serán partidas de, entendo, de xente que ven de... Al margen de eso, luego con la subvención de los obradoiros se genera crédito. Claro, O sea, es más es el tema de los obradoiros e el tema deste tipo. Pero non é competencia directa do propio Concello, por se non o sabía. Sei que entendo que acaba de chegar e que é normal que non coñeza moitas das cousas, pero, bueno, vou informando. Igual que tamén algún tipo de servicios sociales non son competencia, a ver se nos entendemos. En gasto en protocolo dice que é moito 16.000 euros. Home, aquí están incluídas moitas, a mí me parece moi ben que vostede ten todo o dereito do mundo a decir que son moito ou tamén que eu podría decir que son pouco, pero, bueno, é unha estimación, e esa sí que lle permito, porque ao fin e ao cabo a mí non me parece ni moito nin pouco, me parece o necesario e o suficiente. De calquera forma, quero que aquí están incluídos moitas veces actuacións ou incluso comidas que se pagan de outro tipo de eventos que fan que non está o alcalde, que se está pagando precisamente porque creo que son necesarios, como por exemplo cando veo este día a Guardia Civil a facer unha exhibición e comeron aí no mesón de San Marcos e pagou esa comida aos guardias civiles que actuaron. Eu, como comprenderá, pois, creo que é de protocolo pagar ese tipo de comidas e outro tipo de actuacións. Pero, fundamentalmente, me gustaría incidirlle que na falta de democracia fixome gracia pola súa parte. Non sei a que se refería con a falta de democracia. Gustaríame que o aclarara. Cando me refiro a falta de democracia, a falta de transparencia, é que cando nós que somos membros da corporación, todos temos dereito a recibir determinada información cando se pide. E moitas veces póñense obstáculos. Eu agradezolle a clase de democracia que me acaba de dar a min. É dicir, a min, que me considero bastante demócrata, ou moi demócrata. Agradezolle profundamente. O Bloque tampouco ven a impoñer nada. Ven a expresar a súa opinión. Non lle está impoñendo a usted nada que ten a maioría absoluta para poder impoñer o que queira, que é o que fai, e pasa o rodillo. Así que eu, a ver, pareceme unha falta de respeto que me está dicindo nese aspecto. É dicir, eu só traio aquí a opinión do Bloque, é o que vai facer o Bloque. E o Bloque, como é un grupo pequeno, e representa unha cantidad da veciñanza, e forma parte da corporación. E ten o seu dereito a expresar esa opinión. Moi ben, mire vostede, eu solamente lle dicía pola falta de democracia. Por suposto que polo resto, creo que se deixou falar sempre, mas mire que os demais, incluído o Partido Socialista, cando hai as mocións, fala vostede todo o que lle dá a gana, estamos aquí escoitando moi atentamente, cando nós non o facemos, nin nós, nin o Grupo Socialista, pero vostede hasta o momento creo que o está facendo. E, polo tanto, o respeto á democracia, volvo a repetir, tan demócrata
E vostede como podo ser eu? A ver se nos entendemos. Que de momento eu estou aquí elixido porque me elixiron os concelleiros e antes o povo. De momento. E de momento non estamos ninguna democracia bananera. O mellor se cadra mañán igual estamos. Se entran outros grupos políticos a gobernar. De momento, aquí, o grupo político que goberna é este que está aquí. E, polo tanto, de momento, hai democracia. Mañán se está vostede, pois espero que aplique as leyes da democracia, non como se fan en outros países, e son democracias bananeras. O PSOE ten a palabra. Bueno, por alusións, no tema do polideportivos, a verdade é que... Pode comentar, non? Sí, vale, para que non está no orde do día, non entendo moi ben a que vai iso, pero bueno. Independentemente, como nós intentamos e propuxemos varias veces reunións para moitas gestións municipais e non se producen, pois eso, esta é unha máis que se pode producir. É dicir, fai 2 plenos, ou no primeiro pleno do ano 2024 propúxose, como non se presentara, nin se nos comentara, nin se nos dira información acerca do presuposto desta anualidade, propúxose unha mesa para elaborar este presuposto. Non se atendeu, entonces, pois eso, para unhas cousas queremos colaboración ou poñernos de acordo, para outras, pois, nin o intentamos. Nós, con respecto ao presuposto do 24, vemos un montón de partidas que non sabemos por onde veñen, porque é imposible a súa fiscalidade ou saber hacia onde van a ir. Teño aquí anotadas algunhas, outras pois que están por aí e que non sabemos. É dicir, vemos aquí ocio e tempo libre, fiestas populares e festejos de 75.000 euros, que non sabemos moito a que se van a dedicar ou cales son esas festas populares e festejos. Vemos que órganos de goberno, Administración Xeral, Estudios e Traballos Técnicos é outra partida de 40.000 euros, que tampouco sabemos un pouco para que van a ir. Vemos na páxina 6 Servicios Sociais e Promoción Social, traballos realizados por outras empresas e profesionais, 9.000 euros, que tampouco sabemos. Alumeado público, benestar comunitario, na páxina 5, traballos realizados por outras empresas e profesionais, 20.000 euros. Limpieza viaria, estudios e traballos técnicos, 2.000 euros. Outros traballos realizados por empresas e profesionais, 40.000 euros. Alcantarillado, estudios e traballos técnicos, 24.000 euros. Urbanismo, estudios e traballos técnicos, 10.055 con 10 euros. Bueno, máis teño por aquí, a verdad. Tamén teño adquisición do edificio en Santiso, 260.000 euros. É dicir, isto é un resume moi resumido. Pero nós fixemos constar en decembro do 2023, porque, eso, fai agora un ano que estamos, pois eso, elixidos democráticamente, que se actualizase o portal de contratación, a web municipal, que todo isto, que consta aquí toda a información que se nos enviou despois da comisión informativa. Vemos que pois eso, na xestión do gasto nos contratos menores, pois que contrato de obras de valor estimado inferior aos 40.000 euros e contratos de suministros ou servizos de valor estimado inferior aos 15.000 euros, pois que podrían estar en esa plataforma de contratación que non se actualiza, que seguen sen actualizar, pois desde que nós tomamos posesión do noso cargo como concelleiros, segue sen actualizarse, e entón hai un montón de partidas presupostarias. Cris, solo para acabar, que me quedaba moi pouco. Quero dicir que hai un montón de que entendemos que son estes contratos menores, ou podemos entender que van por aí, pero que non se sabe nada deles. É dicir, non sabemos por que aparece aquí neste presuposto, aquí, todo isto, e non sabemos, pois, quen o leva a cabo, ou por que esa partida, por que 40 e non 20, e non 5, e non 140, por exemplo. Eso non está actualizado, non se pode ver, é dicir, a veciñanza non o pode ver, nós non o podemos ver, é dicir, hai unha lei de transparencia aprobada, pois eso, que fixamos constar na solicitude que presentamos por rexistro do 9
a Lei 19/2013 do 9 de decembro que figura todo este tema de transparencia, etcétera, nós entendemos que toda a transparencia ao 100% nin que nós non temos dedicación exclusiva, entonces vai-nos a ser imposible poder ter toda a información ao 100%, porque é así, porque é imposible, non podemos dedicarnos a isto ao 100% do noso tempo laboral, falo polo meu grupo, os meus compañeiros, eso, pero sí que necesitamos, e os veciños e veciñas de Abegondo necesitan algo máis, é o que nos demandan a nós, é dicir, o da reunión para elaborar uns presupostos é algo que se nos solicita tamén a nós, non se produce, todas estas aclaracións que non existen, que hai moitísimas partidas neste presuposto que non vemos por onde poden ir, despois aclaración, por exemplo, consideramos que no tema dos locais sociais, que hai moitísima demanda en ese aspecto, creemos que esa partida para min é insuficiente, para min e para nós é insuficiente, é dicir, espérase a que un local social este nunha situación moi mala para poder despois tomar conta disso e poder reparalo. Creo que con esos 145.000 euros, habendo os locais sociais que hai, na situación que están, para nós non é suficiente. E vemos outras partidas igualmente que, por exemplo, para fomentar o deporte e a cultura, que tamén son insuficientes. É dicir, esa mesa non se produce, non existe. Refírome ao tema dos clubs deportivos. É dicir, para min é unha axuda insuficiente para todo o traballo que fai a xente dos clubs deportivos e que poida provocar o que nos sabemos que provoca o deporte, non? Entonces, pouco máis que engadir. Nós vamos a votar en contra porque, repito, a exigencia non é exigencia, a solicitude do portal de contratación e da web e da actualización está aí, fai 6 meses, comentousenos no último pleno ordinario de abril que se estaba traballando niso ou que se iba a traballar niso co novo secretario, non recibimos ninguna información máis a maiores, nin recibimos resposta aos nosos escritos que metemos por rexistro habitualmente ou por sede ou por donde consideramos nós conveniente. E insisto, por alusións persoais, gustaríame que, igual que se me alude a si hai algo que a nivel diputación, etc., gustaríame que todo iso fora en moitas máis cousas da xestión municipal, non só en un punto en concreto, porque é como se debería de xestionar. Nada máis. Ben, moitas gracias. O que queiras contestarlle ti de iso que preguntou, porque eu a verdade que esas preguntas non sei contestar. El importe ese que te refieres de 70.000 euros se recogen pues todas las fiestas populares. Es una estimación. No se trata de gastos específicos. Creo que o Día da Familia, sí, el Día de la Festa da Xuventude, a Festa Infinita y todas estas fiestas. Pero en general se trata de estimaciones. En base a los últimos 3 presupuestos, pues más o menos ponderé en función de la importancia e hice unas estimaciones en base al gasto que se llevaba haciendo. Podo contestar? Sí, claro. E digo eu, como é unha estimación... No, pero era por non acabar, por partes. Pois eso, por exemplo, festas e festejos, é o que eu vería. Festas e festejos, festa da familia, festa de Ibicenca, festa de non sei que, todos esos deberíase de engadir. Venga, por favor. Sí. Vamos a ver, claro, ao mellor igual o concepto de presuposto non é facilmente entendible. Un suposto é supoñer algo, e un presupoñer é antes que supoñer, é dicir, que ainda non é supoñer. Estamos falando dunha estimación de gasto que evidentemente pode coincidir na súa totalidade ou non. Presuposto dio a mesma palabra. Non é o que vai ocurrir, senón que é supoñer algo, pero é presupoñer, é dicir, é antes que supoñer. Por tanto, aquí faixe unha estimación. E chega hasta tal punto de que, evidentemente,
vostede dice que son poucos os cartos que hai para deportes, efectivamente, a mí parece que son poucos cartos que hai para deportes. Dixen para as axudas dos clubs deportivos, Bueno, pues non tamén. para deportes. Ben, vale, pois moi ben, pois o do bloque pois dixo que eran as subidas directas e que... Pero vou a facer unha referencia. Non, perdóneme, díxome que había subvencións nominativas a dedo para os clubs de fútbol, sí ou non? Dedo, a dedo. E que as subvencións nominativas Vale. como son? Que nas dá? Eu estou dicindo que houve subvencións nominativas, estou dicindo que vostede dixo. Este señor está dicindo que ten que haber máis subvencións para os clubs deportivos e que vostede dixo que eran subvencións a dedo e que non estimaba, bueno, que foran así. Os clubs deportivos non poden ir a concorrencia ou non poden ir a esas subvencións de unha maneira moito máis... Transparente e democrática. Moi ben, esa é a súa opinión, e me parece moi ben, e recollen as actas, e que timo o secretario recollela, mas salen... Non, eu estou dicindo o que dixo. O que dixo vostede é que había unhas subvencións nominativas, unhas subvencións a dedo para determinados clubs de fútbol ou determinadas entidades deportivas. Estou dicindo eso, nada máis. É de que vostede estima que deberían de ir a concurso ou sacar en concurrencia competitiva para que houbera outras asociacións e repartir os cartos con... Iso estaba dicindo agora. Non, digo eu. Non dixo que eran a dedo ou nominativas. É que deberían de sacarse en concurrencia competitiva. É o que estou dicindo. Que é o que estou dicindo eu. Estou dicindo eso. Nada máis. Eu simplemente estou trasladando o que vostede dice. E vamos a ver. Por alusión, só unha cousa. O que manifeste aquí un grupo partido político... Oye, pero eu teño tamén dereito a opinar, que eu son o que elaboro o que presento o presuposto. Sí, perfecto, pero digo... Eu tamén dicindo que moito, outro que pouco... Xa houve varias veces que fixo alusións a que ou uns ou outros ou isto, aquí cada un... Non ten que andar... Eso, non ten que andar dicindo si uns ou outros ou... Eu non podo expresar o que considere. Sí, pero sempre alude a se o Bloque ou o PSOE ou non sei quen, entón nós... Oye, eu creo que estamos nunha democracia, eu creo que podo expresarme... Pero quen di nada dunha democracia, ahora? Nadie dixo nada de que non había democracia. Como comprenderá, evidentemente, se vostede di o que quere, o que lle dá gana, porque tamén lle levo escoitado de que efectivamente dice que para determinadas cuestións a proposta do polideportivo de subvencionar o polideportivo foi súa, non foi miña. Foi vostede o que se ofreceu, igual que se ofreceu para a travesía de Sarandós, que fomos hasta ali ca Diputación e non volvín a saber máis nada. É dicir, eu estou preguntando simplemente eso. Nada máis. E dixenlle con respeto, por favor, non ten a palabra, se lla darei se quere falar. Eu estou dicindo que no caso do polideportivo foi vostede no meu despacho o que se ofreceu, estaba a directora de deportes ou a técnica de deportes de testigo, que non foi un invento meu, ou si? Foi un invento meu? Agora teño a palabra? Si. Pois non é invento seu, o da reunión de Sarandoxa que incide, o da vía, quedou sen facer unha reunión entre os técnicos, non sei, porque vostede ao final non estuvo lendo, non sei se pasaron a información pertinente, entre os técnicos para iniciar os trámites. Eu estou pendente desa reunión dos técnicos, non sei por parte de quen, pero está aí para a súa información. E con respecto á reforma da instalación do pabillón, a Diputación ten a información, poñerase en contacto con vostede cando considere oportuno, e se logo vostede non considera ou considera xa é cuestión persoal e nada máis. Mire vostede, eu se levo esperando desde o ano pasado a ese contacto da Diputación. Eu, como comprenderá, teño que facer a obra e quero facer un convenio. Se a Diputación ten a ben, perfecto. Se a Diputación non ten a ben, se o quere comunicar, que o comunique. Non ten problema ningún. A ver se nos entendemos. E que quere dicir? Eu o que quero dicir é que o tema... Mire como somos democráticos que lle deixamos falar. Bueno, moitas gracias. Eu quero dicir que o tema da Diputación non é o que nos trae hoxe aquí. Alén de que Jairo se ofrecera,
e faga as xestións que considere oportunas, eu creo que o señor alcalde tamén pode petar á porta da Diputación e presionar para que den esas. Non estar pendiente de paso a pelota dun lado para o outro a ver si me traen a subvención sí ou non. E non é hoxe o tema este o que toca. Vostede, podo asegurar que a relación que teño coa Diputación Provincial en todos os eidos é amplia e xenerosa. Volvo a repetir. Eu cas iniciativas que poida ter vostede, representante da oposición, ou que poida ter o grupo do PSOE, de propostas que poida ser, que están gobernando os dous na Diputación, a mí me parece moi ben, eu estou disposto a atender as súas propostas e ir a donde faga falta. No resto da actuación do Concello, eu teño unha relación excelente, tanto como presidente como como vicepresidente da Diputación, por moitas razóns, de carácter personal e de carácter institucional. Por lo tanto, nese aspecto non teño problema ningún. Simplemente estou dicindo en actuacións que poidan querer vostede ou que poida querer o grupo do Partido Socialista, eu estou disposto a atender esas peticións e ir a onde faga falta. Fíjese usted a disposición democrática que ten o alcalde. Para todo o que faga falta, a ver se nos entendemos. Hoxe pola mañá tuve 2 horas coa Consellería de Medio Rural, pero eu, co vicepresidente da Diputación, que é amigo meu, é do Bloque Nacionalista Galego, é amigo meu, que se chama Regueira, só sei que non, meu sí, o sea, é do Bloque, o sea que non me dou prendas en decirlo, además me parece un excelente vicepresidente da Diputación, así de claro, fíjese o que lle estou dicindo, e cumple perfectamente co seu cometido, é amigo meu, e eu teño moi boa relación con el, e non teño, e por suposto o Concello ten unha boa relación tamén coa Diputación. Outra cousa distinta son propostas que vostede faga, que eu encantado da vida. A mí non me manden que me encargue eu das súas propostas. Eu encárgome das propostas que fai o conxunto do Concello e o que maioritariamente está aquí no Concello. Por lo tanto, vamos a someter a... Algo máis que decir? Quería comentar, por si Cristina nos dio, bueno, quen sexa. Vemos que existen sueldos, complementos de destino, complementos específicos e productividade. É dicir, como se calcula, sobre todo o tema dos complementos? Os complementos vienen estipulados. O complemento específico viene estipulado, o complemento de destino también, en función del nivel de complemento de destino que tengas, y se ajusta a la RPT que está aprobada. En xeral, vai polo Estatuto dos Traballadores os contratados laborales e polos funcionarios vai polo régimen establecido pola Xunta de Galicia, en xeral. Probablemente agora teñamos algúns soldos, algúns en precario, algún soldo que ao mellor non está adaptado porque foron subindo os salarios mínimos e, polo tanto, por iso vamos a facer esta nova RPT para adaptalos, pero ao mesmo tempo tamén, dado a cantidade de técnicos que temos aquí, dado que é un concello moi pequeno, pero, bueno, pequeno, relativamente pequeno, pero que ten suficientes técnicos, habrá que dotalos das atribucións que teñen, independientemente de que se regularice o soldo como calquer outro funcionario da administración central ou da administración autonómica ou da provincial. Pero, realmente, que sepan perfectamente o que teñen que facer en cada caso, tal e conforme vostede antes falaba do arquitecto, que se iban a ser as funcións, cando falaba do RPT, creo que era vostede, non era? Bueno, pois, pola mesma razón, pois, evidentemente vais someter a pleno, terán vostedes ocasión de opinar con respecto ao traballo e á productividade, e máis ao complemento específico de cada un dos traballadores que hai no Concello. Como un exercicio democrático máis, señor representante do Bloque Nacionalista. Recordareille sempre que estamos en un Concello democrático, porque dixo que había falta de democracia. Pero dixo que había falta de democracia, hai da equipa do goberno. Pois eu creo que no goberno somos bastante democráticos. Casi sempre votamos o mismo, pero, bueno, somos moi democráticos que opinamos e decimos o noso parecer. Igual que o 60% da poboación de Abegondo que depositou o seu voto na equipa de goberno. Mire vostede, que 6 de cada 10 habitantes de Abegondo. Bueno, pois daquela vai ter que animar o resto da xente que quedou na casa a ir votar.
E daquela, pois así ao mellor igual pode obter algún porcentaje máis elevado de votación. Pois é a súa tarefa. Se vota o 70%, se vostede consiga outro 30% que falta, pois a mellor igual hasta saca máis votos, claro. É o que quere. Eso, en Cataluña creo que votaron o 51%, aquí creo que votou o 70%, pero bueno, a mellor se queden de pouco. Habrá que animar máis a xente a votar. Pois esa é a súa tarefa agora, criticar ao goberno, como ten que ser. Home, vamos a ver, o anormal que sería, con todos os meus respetos, é que de encima votaran a favor o presuposto. Iso xa sería decir se non están ben, porque era o que faltaba de que estuveran de acordo co goberno estando na oposición. Vamos, xa sería de traca. Esperemos que non sexa así, esperemos que sepan estar á altura das circunstancias e votando non se mas teñan tampouco. Bueno, pois veña, votos en contra? Perfecto. Abstencións non hai, votos a favor? Veña, levanta a sesión.